Hoxe temos en primeira persoa a Rebeca Sotelo, candidata do PP á alcaldía de Cenlle. Hola Rebeca, que tal? Hola, bons días. Como vai ese proceso para revalidar e conservar o posto de primeira alcaldesa de Cenlle na súa historia? Bueno, pouco a pouco, a ver o que pasa nas próximas eleccións. Cales son as túas expectativas? Bueno, traballar por Cenlle, sempre ser o primeiro. Eu recollo con moita ilusión este posto que me propuxeron. Bueno, unha das miñas finalidades é querer conseguir ter unha residencia para maiores no Concello de Cenlle, que a día de hoxe non temos ningunha. E que valoración fas durante este breve mandato do feito de ter sido a primeira muller en asumir o cargo de alcaldesa? En que crees que puideches aportar aos teus veciños? Pois o que puden aportar, a ver, eu sempre traballo con ganas e intento facer o mellor posible. A diferencia entre un alcalde e unha alcaldesa, pois a día de hoxe non sei moi ben cal sería. Al final é traballar. Exactamente. Con que a persoa sea traballadoriña, sérvenos. Exacto. Bueno, estar día a día cos veciños, facer as cousas que che piden, bueno, cousas que, pois que se me funde unha bombilla, pois estar aí. Que teño un bache en tal zona, pois tamén estar aí. Traballar día a día. Polo que me contaron, bueno, tes unha dedicación ao mundo do viño cunha bodega, eres moi aficionada ao deporte. Chámame a atención porque en Cenlle, precisamente, dúas das cousas que máis se potencian é a enogastronomía e o turismo deportivo. É unha aposta personal túa ou é un sentimento dos veciños de Cenlle? Eu creo que en xeral é un sentimento dos veciños de Cenlle. Ali apostase moito pola viticultura. Nos, bueno, son propietaria dunha bodega que empezamos no 2018, levamos pouquiño, somos unha bodega pequena e familiar, e despois polo deporte eu intento facer 3-4 días de deporte á semana. Que pasa? Que ahora mismo estou moi pillada de tempo, non me dá tempo a facer todo. Desde que a política é unha profesión 24 horas, o do tempo libre pouco queda, non? Bueno, sempre se saca algún, pero non todo o que quixéramos. En ese pouquiño tempo que tes, que deixa a política, que che gusta dedicalo a parte do deporte? A ver, eu dedico sobre todo á miña familia, que teño 2 fillos, e intento pasar o máximo posible do tempo coa miña familia. E despois, sempre que me queda algún ratiño, facer deporte. Que deporte practicas? Bueno, eu ahora mismo teño un entrenador personal e fago un pouco de todo. Eres máis de facer dentro do gimnasio ou ao aire libre? Si podo, se o tempo non o permite, prefiero aire libre, se non toca gimnasio. E cal é o teu roteiro ou o teu lugar favorito de Cenlle para facer deporte? Gústame moito o paseo termal que temos, que vai dende Barbantes a Xubín, vai a carón do río Miño, son sobre 7 kilómetros máis ou menos de paseo, que é todo llano, difícil de andar, sin dificultade. E despois tamén, que eu son da zona do Avia, tamén temos outro paseo, que tamén vai ao carón do río Avia, que tamén está moi bonito para camiñar. Temos varias zonas. E se che pregunto, aparte desas zonas a carón do río, que é o que máis che gusta de Cenlle? De Cenlle, gústame todo, todo. Pero, bueno, en xeral, as cousas que ten para ver, que é bueno, eu sempre digo que Cenlle é moi vistoso porque ten varias iglesias que perteneceron aos séculos moi antigos, tamén ten eses paseos moi bonitos, temos un circuito de orientación que veñen moitos nenos de outros colexios a facelo, temos o balneario, que para nós é un gran recurso, aparte de que veñen moitos deportistas internacionales e nacionales, sobre todo en remo. Bueno, temos moitísimas cousas que ver. E mencionabas antes a cuestión da residencia para maiores, pero aparte diso, que é o que botas en falta en Cenlle a día de hoxe? E máis nenos no colexio. E iso que agora estamos subindo, pero, bueno, máis natalidade. E cal crees que serían, sen entrar en fonduras aquí demográficas nin demais, pero a clave ou desde o teu punto de vista,
Que habería que facer en Cenlle para atraer a máis xente e que elexisen ese concello para establecer as súas familias e ter así máis nenos? A ver, nós desde o colexio, desde a AMPA, desde o concello xa intentamos facer a maior actividade posible e ter desde a mañán alguén que os cuide, pero bueno, non sabemos o porqué, a xente non termina de virse a Cenlle. Anca agora subimos algunha. Para coñecerte un pouco máis en primeira persoa a marxe da política, xa sabemos que tes unha bodega e que che gusta practicar deporte, pero nos outros ratiños libres que quedan, eres máis de libros, de películas ou de series? A ver, gústame todo, pero prefiero películas e series. Tamén me gusta ler, pero a verdade é que últimamente non teño moito tempo. E que títulos ou que películas destacarías como a típica película que te marcou ou A ver, así? a min gústame as películas de acción, de aventuras, e a última que vin foi La ciudad perdida, de Sandra Bullock, porque me gusta moito que se leven as aventuras, eso todo. E nas series imagino que o mesmo prototipo ou cambias? Gustanche unhas películas e despois outro tipo de Non, series? son máis de acción e de series con aventuras e cousas desas. E na música, eres das que faz, sempre pregunto o mesmo aos que me contan que son deportistas, se son dos que fan deporte con música ou non? Sí, sempre. Con música sempre. A ver, a mí gustame todo tipo de música. Eu desde moi pequeniña houve un grupo que me marcou moito, que foi Camela, e a día de hoxe sigo escoitando Camela. Para min é o mellor grupo que existiu e existirá. E despois, como cantautor, gustame moito Sergio Dalma. Que diferencia entre un e outro? Sí, bueno, gustame todo tipo de música. Pero mira, está moi ben que digas Camela, porque moitas veces aínda hai moitos prexuicios e aínda hai xente que non os valora como que son, e son un grupo que marcou a historia da música en España. A min gustaronme moito desde moi pequeniña, sempre me encantaron. Eras dos fans do cassette das gasoliñeiras, xa, non? Sí, de feito, sendo moi pequena, veu a Ribadavia, e eu fun a velos a Ribadavia. Agora teñen que ir tens que leválos a Cenlle. E xa para rematar, se tiveses que definirte en poucas palabras, que palabras escollerías? Traballadora, amigas dos seus amigos, e un pouco cabezota, que cando me propoño unha cousa, hasta que o fago, non paro. Eso é moi importante na política, traballar por obxectivos e propoñerse o que e conseguir o que un se propón. Exacto. E agora propoñémoste nos a ti que participes na aposta que temos neste programa sobre en cantos concellos vai gobernar o Partido Popular a partir do 28 de maio. Actualmente goberna en 153, incluído Cenlle, dos 313 que hai en total. Así que faga a súa aposta e poña o seu numeriño. Meta uno sobre e a depositar o voto para ir quentando motores. Aí, votou. Pois moitas gracias, Rebeca, por acompañarnos. Gracias a vos por convidarme. É moi boa campaña, moita sorte. Moitas gracias. E nos despedímonos ata o próximo programa.